Que era coincidindo cando a miña se levaba a estar coas leiras, que se viña de balde, que se traía, ou ibas a propósito. Ibas a propósito. Sí. O día do carreto ibas a propósito. A buscar pedra. Sí, iba a pedra, non, a pedra xa estaba na canteira, a pedra estaba sacada, era máis ir a cargar e a vir. Sí, sí. E aquel día, pois, dábasele de comer a unha carreta, igual iban 10 ou 8 ou 10 ou 12, pois, podías comer para todos. Matabas un rexelo ou dous ou 5. Porque entonces, pois, unha sopa e a carne do vello ou de cabra. Pero xa matabas pois un rexelo que tuvese carne, claro. Moito traballaban as vacas daquela, Hombre. Que o carreto era o carro. Pero a casa que é do Ricardo e a Dorita, fixemos, sendo xa un chavalote, porque saquemos as pedras o padriño e eu aí nas rozadas. E a outra cousa importante tamén que cando había que traer as pedras, como se chamaba, carreo. Carreo. Pois todo o pueblo. Oi, a que hora hai que vir aí sin nada a cambio. Hoxe por hoxe, mañana por outros. Si, se daba un piscolabis ou unha cousa así, pero todo. Iso era bonito, non? Todo o pueblo axudando. Ahora hai camiones, pero entonces... Entonces non había nin camiños. Nin camiños. Debe ser co carro.